Ben, imos a continuar ca xornada. Ven o turno ahora de Xosé Ignacio Vilaseco Vázquez, que nos vai falar o primeiro milenio antes de Cristo no extremo meridional da Península do Barbanza, o xacemento dos Pericos. Bueno, como... Iñaki, cando queira. Moitas gracias. Bueno, literalmente vou falar desos tres aspectos que menciona o título da comunicación, un xacemento que intervimos hai no verán de 2005, o xacemento dos Pericos, que se sitúa literalmente no extremo meridional da Península do Barbanza e que aproximadamente se estende ao longo do primeiro milenio antes de Cristo, en de que probablemente teña unha vixe anterior. Dentro do marco do proxecto de arte rupestre do que falaron antes Carlos e Mer Ramón, pretendíamos profundizar un pouco máis e intentar chegarnos ao coñecemento das sociedades que realizaron a arte rupestre da zona do Barbanza, que, aínda que non existen cronoloxías completamente fiables, máis ou menos estima que puderon habitar aproximadamente a finais do terceiro milenio e comezos do segundo milenio antes de Cristo. Os xacementos que coñecíamos desa época na Península do Barbanza son eses que tedes marcados, coñecíamos porque estaban publicados ou porque investigadores do noso grupo traballaran neles. Son eses catro: Praia Ladeira, aquí no Concello de Boiro; Coira, Cabeiro e o dos Pericos. Praia Ladeira e Coira son dous xacementos nos que apenas se recolleu un pouco de material en superficie, non están moi ben caracterizados, entón non ofrecían boas condicións de excavación. Cabeiro era probablemente o máis interesante, con unhas estruturas que coñecemos porque unha vez as levantou a praia o temporal, moi interesantes, pero na actualidade están debaixo dunha duna bastante espesa e debaixo dunha pista de tenis, co cal era un pouco difícil plantexarnos a súa excavación. E a cuarta alternativa era o xacemento dos Pericos, un xacemento clásico dentro do que é o mundo campaniforme do noroeste, porque se localizara nos anos 80 ese fragmento de cerámica campaniforme e desde entón é considerado como un xacemento desa época, cerámica campaniforme, cerámica decorada, moi típica de finais do segundo milenio, do terceiro milenio e comezos do segundo milenio antes de Cristo. Realmente, aparte, o que é os Pericos plantexaba unha situación moi interesante. Bueno, aí tedes outra vez a situación dos Pericos, é literalmente o extremo da Península do Barbanza, unha pequena península que se sitúa ao final da ría de Arousa e ao comezo da grande enseada que forma Currubedo, prácticamente ao leste nos queda a ría e ao oeste o mar aberto. Aí tendes unha foto de detalle e o mapa topográfico. Esa pequena península é donde o parecer se recolleu ese fragmento de cerámica campaniforme e presenta unhas características moi interesantes desde o punto de vista dos xacementos desta época, porque son moi frecuentes os abrigos rochosos, donde no norte de Portugal se teñen documentado habitacións, fases de ocupación en este tipo de abrigos, con cronoloxía máis ou menos da cerámica campaniforme, algúns incluso moi amplos, como este grande, que é coñecido popularmente como Sala do Perico, onde se pode estar perfectamente no interior, de pé, sin ningún problema. E vamos, que realmente son un bo sitio onde realmente facer unha habitación protegido xa directamente polos propios afloramentos. A parte disto, o que o promontorio presentaba tamén unha serie de terrazas, un par de terrazas moi interesantes, unha situada ao norte, que esta que vedes aquí, esta liña de, esta liña de terreo que marca aquí é un espacio aterrazado, donde no cumio hai unha pequena terraza que apenas, de planta ovalada que apenas ten 25 metros de diámetro maior, e que está formada por unha especie de aterrazamento de pedras que non se veía moi ben, este era o punto onde mellor se veía, que coincidía con un camiño, e que, bueno, realmente era un sitio estratégicamente moi interesante para controlar todo o contorno, porque é o punto onde a península se conecta, digamos, co continente, entre comillas, non é que este separado ao continente, pero é o punto ideal para protexer todo o promontorio con respecto a dos ataques. Aparte, é unha superficie plana, fácilmente habitable, ainda que sí que é certo que está moi exposta aos ventos dominantes da zona, e onde non tiñamos coñecemento de presencia de materiais, pero, bueno, en principio,
parecía factible que hubiera ocupación y mesmo que esta terraza fose artificial. De feito, bueno, parecía bastante evidente. A outra terraza se sitúa ao leste, está moito mellor orientada, esta que vedes aquí, contra o mar, realmente moi pequeniña, teño por aquí as dimensións de 30 por 10 metros de esta zona de aquí, por onde estou pasando o rato, 30 por de metros de longo por 10 de ancho, e, ainda que está moito mellor situado, orientado ao este, co cal protegido aos ventos dominantes, unha boa insolación, donde tamén é factible unha boa ocupación, pero non parecía, non tampouco teñamos ninguna evidencia de ocupación humana. Este abrigo, este penedo grande, o que conforma Salado Perico, es decir, sabíamos que hai habitación prácticamente a carón del, e esta terraza al este se estende aparte por unha última terraza hacia esta zona de aquí, con moita pendiente. Xa veides ver que, anda que lle chamo terraza, realmente teñen unha pendiente bastante acusada, ainda que en principio parece factible habitar nel, na actualidade a pendiente que teñen, pues, digamos que buscarías calquera outro sitio antes de construir unha casa, desde a nosa vista, punto de vista contemporáneo. Volvedes a ter aí a topografía do terreo, e a fotografía aérea, e tedes aí, máis ou menos, a forma da terraza norte, e unha nova foto, a terraza leste, coa súa foto, e a terraza sur, que, ainda, bueno, xa vos digo, ainda que nesa foto no, a fotografía é moi engañosa, porque realmente ten unha pendiente bastante acusada. Para achegarnos ao coñecemento deste xacemento, practicamos o que os arqueólogos chamamos sondaxes arqueolóxicas, unhas excavacións moi limitadas no espacio, de moi pequeno tamaño, simplemente para avaliar se existen restos arqueolóxicos e achegarnos, no caso de que existan, a súa estratigrafía. Na terraza norte realizamos ese cuadradiño vermello, marca a situación da sondaxe arqueolóxica que realizamos, son apenas 8 metros cuadrados, con unha prolongación hacia o sur, e aquí documentamos evidentemente esa terraza, ese espacio aterrazado, que é completamente artificial, construído por bloques graníticos. Aí o vedes desde o interior, e cara a terraza continuaba con ese encachado de pedras, moi difícil de distinguir entre ese aterrazamento e o interior, ata o punto de que era prácticamente imposible de distinguir entre eles, e prácticamente non aparecía material sobre él. Atopamos 10, 12 fragmentos de cerámica moi rodados, tan rodados que eran completamente inidentificables. Por lo que procedimos, en da que non era a nosa intención inicial, a desmontar parte da muralla e proceder a excavar. Chamamos de muralla, máis ben un aterrazamento, un terraplén defensivo, que se apoia sobre un afloramento. Este afloramento está prácticamente situado no punto de inflexión da terraza, e sobre él se sitúa esta defensa defensiva, formada por bloques graníticos amoreados e coa superficie formando moi ben imbricada, tipo casi as corazas das mámoas, e caro interior se desenvolve unha estratigrafía bastante importante. Chegamos a un metro de profundidade e foi onde paramos, con varios niveis de terra, probablemente niveis de ocupación, separados por pequenos encachados de pedra. Este é o último, onde documentamos tamén o final deste terraplén defensivo, que apoia directamente sobre ese último encachado, e, bueno, tedes aí un detalle da estratigrafía con esas líneas de encachado, que hai varias, e ainda que na zona do que o propio terraplén casi non apareceu moito material arqueolóxico, algún fragmento de movente muiño e pouco, e algunha cerámica, pero moi poucas, aquí realmente foron moi, o sondaxe foi moi rico. Realmente o espacio interior ocupa solo 2 metros cuadrados e unha boa parte está ocupado polo afloramento, e temos unha grande cantidad de material. En xeral son cerámicas moi mal modeladas, con bocas pouco estranguladas, e con formas que nos lembran claramente as cerámicas dos castros máis antigos, Meixón Pequeno, bueno, a ver se me salen, Castro Cotomosteiro, se non recordo, no, sí. No, bueno, estaban pensando nos castros galegos, pero bueno. Fundamentalmente eso, Neixón Pequeno
y otro xa, bueno, no, Penalba, porras, no me lembraba agora. As decoracións son prácticamente inexistentes, non sendo os elementos sustentantes, as asas, que hai de todas as tipologías, hai tedes tres que apareceron. Co cal, bueno, xa vedes que moito nos achega o que era o noso plantexamento de excavación. Na zona leste do promontorio procedimos a excavar tres puntos, ao final se converteron en catro. Un é este abrigo, que denominamos abrigo 1, que ten, a verdad que ten moi malas condicións de habitabilidade, realmente hai que estar agachado para estar baixo del, pero é un bo abrigo e, sobre todo, había abundante material en superficie. Tamén moito material contemporáneo. Esta zona está moi perto dunha praia, como os podeis imaginar, e aquí veñen moitos excursionistas a facer lareiras os fins de semana, outras cousas que non... que é mester non mencionar. aquí a sondaxe, solo fixemos unha pequena sondaxe, solo 3 metros por 1, máis da metade da sondaxe deu directamente con un nivel de área de praia que se aprofundaba máis de 60 centímetros e que decidimos non continuar, e no extremo máis exterior do abrigo tiñamos unha estratigrafía relativamente interesante, con niveis de terra mesturados con area, con abundante material cerámico moi moi fragmentado, con cunchas e osos. Vamos, estábamos claramente nunha zona de basureiro. As formas cerámicas volvían a ser, en este caso eran formas con labios rectos, o sea, cerámicas que para nada se nos achegaban ao mundo castrexo, e máis ben ao mundo do campaniforme, e máis ben nos facían pensar en algo bastante máis avanzado, mesmo castrexo. Non aparecían decoracións en esta zona, e o nivel final, que probablemente o aspecto máis interesante, ou polo menos o noso xuicio, é que xusto sobre a capa de area, bueno, como vedes, apenas hai 40 centímetros de profundidade, e era imposible manter un perfil, porque isto estaba excavado na area, pero a superficie desa area estaba incendiada, iso que vedes aí é un nivel de area queimada, con abundantísimos carbóns, que collimos dúas mostras, son fundamentalmente leguminosas, ainda que hai tamén algo de arborado, e que parece que houve un incendio intencional deste nivel de area, porque, aparte, este nivel era completamente estéril en canto a materias arqueolóxicos. Tedes aí o final da estratigrafía, había tan pouco espacio que era imposible facer unha fotografía completa do perfil. Isto, digamos que a foto da dereita é a boca do abrigo, e a parte da esquerda é a parte máis interna do abrigo, onde vedes aí todo o nivel de área sobre que asentaba esta zona de probablemente un cuncheiro, polo menos unha zona de refugallos bastante marxinal dentro do que probablemente sexa o xacemento. Me olvidaba, si que aparecía un fragmento de cerámica que en principio consideramos que era cerámica que podía ser un tipo de cerámica campaniforme, que é un pouco peculiar, pero que, bueno, realmente estamos ante decoracións de xerras tipo toralla, claramente, despois da excavación que tínhamos que fixemos, e que, bueno, pues eso, nos leva xa ao mundo castrexo avanzado, probablemente a segunda idade do ferro. O abrigo 2 é esta sala do perico que da que vos falaba antes, este monumental abrigo que se presta moito para a habitación, en da que na actualidade hai moitos bloques graníticos que interrumpen o paso, e donde prácticamente despois de limpar documentamos eso que parecía un muiño excavado directamente na rocha do sustrato, e que evidentemente sí era un muiño, como pudemos documentar. Desgraciadamente, ainda que aquí apareceu moitísimo material, estaba moi revolto, aparte de que os propios afloramentos acabaron reducindo a sondaxe a prácticamente nada. O que vedes ao final non é a parede unha parede de terra, senón a parede leste do abrigo. Apareceu tamén moitísimo material, algún fragmento de bronce, un aro de bronce moi escarallado. Realmente se pudo fotografiar, ¿no?, in situ, pero estaba completamente alterado e só se conservan os fragmentos. Pero en xeral todo o abrigo, polo menos hasta este punto, que é o final da excavación, estaba moi alterado polas ocupacións recentes
unha zona onde vai constantemente a xente a acampar, a facer as súas necesidades, e entón estaba completamente remexido a todas as profundidades con excrementos humanos prácticamente hasta a cota que chegamos. Hai moita fauna, hai moitas cerámicas, aparentemente todas antigas, e é posible que estemos tamén nunha zona relativamente marxinal do xacemento, en da que tampouco podemos garantir que esa fauna son cunchas e algún oso, sexan antigas, porque poden ser perfectamente de algunha acampada relativamente recente. O que sí que está claro que parece que estamos nunha zona de procesado de alimentos, con este muiño aquí, baixo abrigo aparte, claramente. E como curiosidade, pola peza que apareceu-nos esta peza, un pequeno óvalo granítico perfectamente pulido, con esa estría solo nunha das súas caras, e da que realmente non se nos ocurren moitos paralelos, non sendo os proxectis de onda que aparecen en algunhas culturas de idade do ferro peninsular, e das que, bueno, nos agora non tiñamos, hasta agora non tiñamos moitos paralelos, pero bueno, tamén hai que recoñecer que estas, a nosa peza está moito máis pulida, moito máis traballada, e parece unha inversión de tempo demasiado exagerada para despois perderla no primeiro pedrada que lle das o enemigo, ¿no? Pero bueno, na terraza leste, despois de proceder a limpeza do abrigo, da terraza, e confirmar que efectivamente tiña unha pendiente moi acusada, decidimos situar a sondaxe na zona máis alta, máis próxima aos afloramentos que fan de límite, e entre eles e outro pequeno afloramento, este que vedes aquí, pensando na posibilidade de que entre os afloramentos, polo menos a estratigrafía estuvera mellor conservada e non se tería erosionado, como en principio parece que podía ter sucedido pola pendiente que conservaba o xacemento. O que nos atopamos foi isto, bastante desesperante, un encachado de pedras completamente irregular, que non realmente parecía un desprendimento da zona norte, como materias que logo vos enseñarei unha fotografía de castrexos moi rodados, moi erosionados, e incluso con algún fragmento de ónfora, e que a medida que profundizamos realmente se converteu nisto, nunha vivenda claramente castrexa, sin ningún tipo de dúbidas, con material castrexo moi pouco asociado, solo se conserva unha fileira de pedras, estamos a nivel de cimentación completamente, e por baixo del chegamos a empezar a documentar un segundo nivel que penetra por debaixo do muro e que presenta tamén cerámicas de época castrexa. Probablemente estamos ante unha vivenda probablemente do cambio de era, como logo vos comentaré polas materiais. Bueno, creo que están xa directamente aquí. Estos son os materiais, son asas de carrete, bordes marítimos e un fragmento de ánfora. Estamos probablemente esa vivenda circular que se desembocaba no propio afloramento contra que está feito a cata, es decir, o muro probablemente estaría feito sobre ese afloramento granítico, de feito se ven un par de entalles no propio afloramento. Sería unha vivenda de probablemente do primeiro milenio do cambio de era. Non estaba previsto facer unha cuarta sondear na terraza leste, nesta que vos dicíamos que era aínda máis empinada, pero ante os resultados abafantes que estábamos tendo, aínda non descubríamos a vivenda castrexa, non aparecía material na terraza norte, realmente decidimos, e bueno, veo un pequeno vendaval durante a excavación e descubrimos que realmente o sitio máis protegido de todo o afloramento é ese donde situamos a cata, ese punto que está completamente protegido polos abrigos rocosos na terraza sur. Realizamos unha pequena sondaxe que realmente só iniciamos tamén. É unha sondaxe de 2x2 metros que se prolongaba tamén cara ao interior dese abrigo, pois na posibilidade de que nos... Claro, seguíamos traballando con que isto era un xacemento campaniforme e na posibilidade de que houbera asentamento baixo abrigo e que realmente, prácticamente, só iniciamos, co cal documentamos que hai tamén xacemento arqueolóxico, documentamos o que pode ser, eso que vedes á dereita, que tens aquí outra perspectiva, probablemente un muro xusto coincidindo co propio abrigo, debaixo do abrigo era prácticamente non, era completamente estéril, non apareceu nada de material arqueolóxico, e no resto da terraza si aparece material arqueolóxico, entre os que salienta novamente un par de pequenos fragmentos de xerras tipo toralla. Cacal, pois, pericose
digamos, un pequeno fracaso arqueolóxico. Se confirmaron todas as nosas perspectivas menos unha, a da cronoloxía do xacemento. Hai ocupación en todos os sitios onde nos pensábamos, hai unha terraza defensiva tal e como nos pensábamos, hai ocupación da terraza leste tal e como nos pensábamos, hai ocupacións bastante marxinais, probablemente de procesado de material e basureiros nos abrigos, pero aparentemente non son campaniformes, non son bastante tardíos. Realmente, Pericos son dous xacementos, ou polo menos polo de agora, evidentemente a superficie excavada moi reducida, estamos falando a nivel de sondaxes, co cal isto, si se excavase en área, podría producir unha transformación completa e absoluta, pero polo de agora, cos datos que temos, a interpretación que damos é esta, que Pericos é, en primeiro lugar, un asentamento do bronce final, a terraza norte é un asentamento do bronce final, non creemos que se estenda, en principio, máis alá, é posible que se estenda, un asentamento moi reducido, o único carbón que localizamos en toda a sondaxe, desgraciadamente era carballo, que os que sabedes un pouco do tema, pues, probablemente nos dá unha maior antigüidade do que sería desexable. Si datáramos unha semente ou algo así, pues, nos tería un pouco máis de fiabilidade, pero o carballo ser unha madeira tan longeva igual nos está atrasando un pouco no tempo o que datación do xacemento, pero a datación que nos aporta é 1260-930. Estamos ante unha realidade que existe no norte de Portugal e que por fin documentamos en Galicia, como non podía ser menos. Tampouco somos, estamos a tanta distancia como para que non chegase aquí. É un asentamento do tipo, os que, por exemplo, a fase máis antiga de San Xulián, probablemente, de feito, tanto na forma como en dimensións, en San Xulián se fala dun terraplén defensivo, que é literalmente o que temos, e nas dimensións do San Xulián antigo tamén anda da orde destas dimensións, sobre 25-30 metros de diámetro. Non o comentei antes, en toda a zona oeste do promontorio actualmente está aberto ao mar e prácticamente hai pendientes moi profundas e prácticamente non hai terra. É posible que o xacemento se estendese nesa zona e actualmente estea comido polo mar ou moi erosionado pola acción mariña, non o sabemos. Pero en principio pensamos que, cando menos, coincide bastante ben co que, e bueno, xa vedes aí que realmente é un pequeno castelete que domina completamente a rasa litoral próxima e que se conforma como parecen ser este tipo de xacementos no norte de Portugal, con cronoloxías aparte moi similares. Pero tamén é un castro da Idade do Ferro. Toda esa zona, maior ou menor medida, o que está claro que no que nos chamamos a Terraza Norte, non chega a ocuparse en época castrexa, polo menos non na zona da terraza, e creemos que probablemente non en toda ela. Hai un asentamento da Segunda Idade do Ferro. Falo da Segunda Idade do Ferro, xa vos lo adiantei antes, porque debaixo desa vivenda do cambio de era hai un nivel maior onde aparecen cerámicas que en principio nos están remontando tamén a segunda Idade do Ferro, e ese nivel de carbóns que antes vos sinalaba, tedes hai unha perspectiva do que se conserva. Isto é o espacio aterrazado, terraza leste e terraza sur, a sala do Perico, onde estaba aquel muiño, e este outro abrigo que sondeamos nesta zona daqui aproximadamente. Ese nivel de terra queimada que localizamos en ese abrigo, como vos dicía, está datado na transición entre terceiros, entre a primeira e a segunda do ferro, aproximadamente 550-360 a.C. Coa sorte de que aquí, como temos leguminosas, como son leguminosas, a datación é bastante fiable, en da que ten un abano bastante amplio. É dicir, é posible que antes de ocupar esta zona, a xente castrexa incendiara intencionalmente esta zona, unha zona con area, e queimase toda a vegetación que existía na zona e procedese a instalarse sobre ela. Falei de castro intencionalmente. Non temos defensas, polo de agora o espacio habitado é moi reducido. Volvo a dicir, é posible que se estenda en toda esta zona, non podemos dicir que non, aparte de non sondearmos, igual realmente si facemos alguna actuación aí sí que aparecen estruturas, pero en principio, aparte porque é a zona máis benigna para actuar, nos pensamos que pode tratarse dun castro. Evidentemente, nunca vamos a ter a fiabilidade, e é porque
Por ejemplo, en ese punto que vedes ahí, ese punto vermello que acaba de aparecer ahí no espacio, localizamos eso, otro nuevo muiño circular que actualmente, digo, un muiño barquiforme, actualmente colgado en los penedos que caen sobre el mar. Y por último, todo que o cantil que forma a terraza al este contra o mar é exactamente isto. Unha duna que o mar se comeu por completo. Ese nivel de area que vedes aí onde están os jalóns é un nivel de area moi endurecida que, bueno, parece que é unha duna probablemente do Holoceno Medio, ainda que ainda están procesándose os datos, pero parece que é unha duna do Holoceno Medio, donde vos digo que cando chegaron os castrexos probablemente procederon a incendiar intencionalmente e a ocupar, a construir o seu poblado sobre él. Evidentemente, se a duna desapareceu, posible que teña desaparecido a muralla, tendo en conta que entonces o que a xeografía de todo o extremo meridional da península do Barbanza, tal e como coñecemos hoxe, sería completamente diferente. Supoño que moitos sabedes o que as dunas son entes móviles e vivos e que se andan desplazando dun lado a outro, co cal é moi posible que, bueno, se o consigo poñer, durante o primeiro milenio antes de Cristo, toda esta zona fose un espacio dunar, non sabemos con canta extensión, e sobre ela se construirá ese poboado. E, bueno, o punto está posto máis ou menos porque non o conseguín identificar perfectamente, pero si moitos coñecedes o castro de Porto Baixo, sempre me olvido, está actualmente completamente sepultado pola duna. Es decir, a transformación que houve nesta zona, de feito todo o contorno dos Pericos, na actualidade é un espacio areoso, pero evidentemente é un espacio areoso porque foi ocupado pola duna nos últimos 2000 años, probablemente. Seguramente cando os castrexos ocuparon esta zona non era exactamente así, ou polo menos igual había terrenos de cultivos máis facilmente accesibles do que na actualidade. E, bueno, isto todo. É a pequena historia dun fracaso.